Punto 13. Moción de Betanzos en Común sobre iluminación de monumentos e edificacións. Voceiro de Betanzos en Común ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Hai xa, creo, máis ou menos 15 anos se instalaran uns sistemas de iluminación artística en determinados monumentos de Betanzos, monumentos ou edificacións. Entre elas era resaltar o skyline betanceiro, que era a liña dos campanarios todos das igrexas, que todos elos, máis ou menos, con maior menor eficiencia, máis gaste ou menos, siguen funcionando cos seus fallos, pero sí que hai determinadas partes ou monumentos que teñen estropeada, fundida, ou esa iluminación, ou está ausente por determinadas, ao mellor, obras ou cousas así. Entendemos que a visita a Betanzos en horas nocturnas te caes incluso máis bonita que a horas de día. Non van a expresar que polo feito de que se ven menos as casas que están mal, pero digamos que a visita ao casco histórico e ao entorno da Praza do Campo para calquera persoa, ao mellor os de aquí non nos pasa máis desapercibido, non? Pero a iluminación que ten o edificio Arquivo ou a propia Diana Cazadora, que a día de hoxe só ten iluminación na parte de atrás, cando antes tiña o que a pileta con 4 focos, estaba iluminada por diante e por atrás a propia estatua, digamos, o palco da música, unha iluminación exterior, algo así. Ese tipo de cousas fan que o paseo por esa zona sea moi bonito e teña esa postal, entre comillas, que ten Betanzos de cara á xente que nos visita. O paseo en ocio nocturno é casi algo habitual para tomar algo, e máis incluso na zona do casco vello, que agora cos bares que hai e tal. O que vimos a pedir aquí é que se revisen esa iluminación, porque entendemos que, lóxicamente, 15 anos é susceptible de mellora, xa non só a mellora estética, senón a propia técnica, porque seguramente habrá sistemas que abaratan incluso o consumo dos propios sistemas que hai e melloran de cara a, por exemplo, como se fai en outras cidades, cando hai días concretos, iluminar determinadas edificacións significativas, como é o caso de Coruña, a Torre de Hércules e algunha parte máis como a Fonte de Catro Camiños, de un color concreto en homenaxe ou en celebración de algo. Entendemos que iso é aplicable no caso do edificio Arquivo ou no caso do Palco da Música, por exemplo. A fonte xa é ao mellor un pouco máis complicado, pero bueno, digamos que o que pedimos aquí non é nada concreto, senón o feito de revisar todos eses puntos de luz artística, o skyline que, a pesar de seguir funcionando, é mellorable porque realmente chama a atención o feito dos campanarios, e a día de hoxe, se se apagara, se botaría en falta esa iluminación interna que teñen os campanarios. E eso, que se faga unha revisión técnica que optimice, mellore na medida do posible en eses aspectos a iluminación deses monumentos e edificacións, e en algúns casos implementala. Non é caso de agora, pero o pasatempo tan traído últimamente, de noite está completa e absolutamente apagado. Que pasa? Que, por exemplo, o caso do León Colosal está completamente tapado por unhas arboledas que se lle puxeron ali hai uns anos. Digamos que este tipo de iluminación fai que as noites e os paseos por Betanzos en esa noite sean máis agradables, se cabe, e den unha imaxe bonita da nosa cidade, máis agora que ten máis turismo e afrontando o feito de que veñen o 800 aniversario, que ao final hai que poñela na medida do posible e neste pouco tempo que hai destacar as cousas boas que temos, nada máis. Voceiro nacionalista. Moi brevemente, ben, nós vamos votar favorablemente esta moción. As nosas compañeras foron precisamente que se encargaron de instalar aquela iluminación hai 15 anos. Entre outras políticas que se tomaron naquela altura con respecto ao patrimonio da cidade, e, bueno, un patrimonio precisa de accións de fondo, que van moito máis alá desto. Tamén está ben poñelo bonito, por decirlo así, un pouco
plan brincadeira, non? Pues até as ruínas ben iluminadas un espectáculo, pero claro, entendendo por onde vai a moción, xa digo, vamos votar a favor, pero demandamos todo o resto que falta tamén, obviamente, ao goberno, e que xa ten debatido aquí 50 millóns de veces esta corporación. E máis nada. Voceiro de Betanzos Novo. Queremos insistir en que según se vayan facendo o mantemento destas instalacións, estas se vayan renovando, e se algún monumento significativo que careza dela, bueno, que se instale, nada máis. Moitas gracias. Voceiro do Partido Popular. Manifestamos o noso sentido favorable na moción. Voceiro Socialista. Ben, en aspectos de iluminación xa se leva traballando ampliamente en iluminar e abaratar costes, e se é verdade que nos edificios municipais, que é o que se centra esencialmente, ou edificios monumentais, céntrase no feito de facer a decoración propia nocturna destos edificios, estáse traballando tamén, e de feito hai unhas propostas técnicas que neste momento están en papel de dous edificios concretos. Un é deste edificio no que se manifestan un dos apartados dos que fixo Invoce, que é o de os colores para a celebración de distintos actos, para iluminar o edificio con amplia abano de colores, e tamén cambiar a iluminación da diana cazadora para que teñan os cambios de tono nos horarios nocturnos onde se permaneza esta iluminación encendida. E no edificio Arquivo, por exemplo, estáse traballando nunha proposta de mantendo un tipo de iluminación similar, pero sí poder cambiar para abaratar, dado que ca tecnoloxía LED podes abaratar moito o gasto que se poida producir en estos edificios, así como de outros edificios monumentais, como poden ser os campanarios, ou proyectores que en este momento están sendo de un tipo de iluminación que non son iluminación LED, pero que se irán cambiando paulatinamente para poder manter unha iluminación similar e abaratar os costes. Por tanto, evidentemente, tamén vamos a votar favorablemente esta moción e seguir traballando para lograr dúas funcións, unha a parte estética e de ese encanto nocturno que teñen os edificios, e por outra, ter un menos coste eléctrico do que hoxe xa falamos en outras mocións anteriores neste pleno. Voceiro de Betanzos en Común. Gracias por o voto favorable unánime, nada máis. Voceiro nacionalista. Voceiro popular. Ben, pois entendo que está aprobada por unanimidade esta moción. Punto seguinte.